amigos, benvidos a Ludoarte Online, a Ludoteca Artística de Área Central. Hoxe os nosos amigos Rula e Ruliño traennos un conto cheo de arte. Un conto de música! Adoro a música. É outro tipo de arte. Comezamos? Sí. Xente pequena, xente grande, poñedevos cómodos e a desfrutar dentro conto! A clase de arte rematara, pero Valentina quedou pegada ao seu asento. A súa folla estaba en branco. A profesora inclinouse sobre a folla en branco. Un oso polar baixou unha tormenta de neve, dixo. Moi divertida, contestou Valentina. Non se me ocorre que debuxar. A profesora de Valentina sorriu. Fai só unha marca e mira onde te leva. Valentina deixou a súa marca afundindo o lápis no papel dun só golpe. Xa está. A profesora colleu a folla e estudouna atentamente. Devolveu a folla a Valentina e tranquilamente dixo: agora, así non. Valentina pensou por un momento. Quizá non saiba debuxar, pero si sei escribir o meu nome. A semana seguinte, cando Valentina entrou na aula de arte, levou unha sorpresa ao ver o que colgaba por enriba da mesa da súa profesora. Era o punto. Enmarcara o seu punto nun marco dourado. Podo facer un punto maior ca ese. Abriu a súa caixa de cores nunca antes estreada e púxose a traballar. Valentina pintou e pintou. Un punto amarelo, un punto verde, un punto vermello, un punto azul. Mesturando o azul co vermello, descubriu que podía pintar un punto violeta. Valentina seguiu experimentando. Fixo unha chea de puntos de moitas cores. Se podo facer puntos pequenos, tamén podo facer puntos grandes. Valentina esparexeu as cores cun pincel máis grande, nun papel máis grande, e pintou puntos máis grandes. Chegou mesmo a facer un punto sen pintar un punto. Unhas semanas despois, na exposición da Escola de Arte, os puntos de Valentina causaron sensación. A Valentina achegouse un neno pequeno que lle dixo con admiración: «Es unha gran artista, como me gustaría pintar como a ti». «Seguro que sabes», contestoulle Valentina. «Eu? Non sei trazar ningunha liña recta cunha regla». Valentina sorriu. Achegoulle ao neno unha folla de papel en branco. «A ver», díxolle. O lápis do neno tremía mentres trazaba a súa liña. Valentina mirou atentamente o garabato do neno. Logo, díxolle: «E agora? Así non, por favor». E colorín colorado, este conto de puntos está rematado. Acabamos de escoitar unha adaptación do conto El Punto, de Peter Reynolds, Edicións Serres. Que fermoso! Ai, que chulo é cando alguén confía en ti e che dá forzas e tempo para que poidas sacar o arte que levas dentro. Sí, emocioneime. E cantos puntos diferentes fixo Valentina. Increíble! E que cando desfrutamos facendo o que nos gusta, a nosa creatividade é infinita. Si, vamos, eu coa actividade de hoxe, teño a casa chea de puntos de cores. Hoxe invitámosvos a que descubrades que é o puntillismo e que fagades un debuxo moi sinxelo, como Valentina, e despois a imaginación o poder. Nos fixemos unha
maceta. Decoramos unha maceta con esta técnica e quedou super colorida. Super chula. Deixámosvos uns enlaces onde podedes descubrir que o puntillismo, diferentes formas de facelo e os seus beneficios. Esperamos que desfrutedes un montón, descubrindo, sacando o artista que levades dentro e despois, xa sabedes, xa podedes reservar praza para a actividade presencial. Estaremos o 27 de novembro e o 4, o 11 e o 18 de decembro na Ludoteca Artística de Área Central. Que ganas! Xa podedes reservar. Buscade como nas nosas redes. E mentres, xa sabedes, a ler contos, comer froitas e rir a mancheas. Vémonos no próximo vídeo de Ludoarte Online. E agora tamén no presencial, en Área Central. Punto! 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 Que faz? Punto! Estou sacando a miña creatividade. Punto! Estás perdendo puntos. Punto! Pois, punto e final.